Boas tardes. Benvidos outro día máis ao Luns Ateneo, que dadas as circunstancias que temos na que temos que seguir facendo online. Cando o proceso de vacinación e a evolución da pandemia o permita, pois podemos vernos outra vez nunha conferencia presencial. As matemáticas están cada día máis presentes na nosa vida, e a linguaxe da ciencia e da tecnoloxía. En unha sociedade tan tecnificada como a nosa, a presencia notase cada vez máis. Nos medios de comunicación, incluso a conversación, aparecen termos como algoritmo, variable, parámetro, derivada, vector. E agora, ca pandemia, pois aparece un término moi de continuo que é o modelo dinámico para estudiar a evolución da pandemia, un modelo matemático para saber como vai evolucionar a pandemia. Isto tamén, as matemáticas poden aplicar este modelo tamén para o estudio do desenrolo das linguas. É o que nos fai aquí hoxe, ver como podemos saber, como podemos a evolución dunha determinada lingua mediante a aplicación destes modelos matemáticos. E queremos desta sociedade de información que unha comunidade bilingua como a nosa é moi interesante, moi importante coñecer como pode ser a evolución das linguas en un país onde hai 4 linguas oficiais. A conferencia, a nosa conferenciante invitada de hoxe, Victoria Otero Espinar, catedrática de análisis matemática, Facultade de Matemáticas de Santiago, que é a segunda vez que ten como invitada a noso Ateneo, a outra vez deba falar en compañía de Guillermo Rojo sobre a linguaxe científico en unha comisión entre a Asociación Matemática Española e a RAE. Victoria Espinar é licenciada en Matemáticas por a Universidade de Santiago, ten realizado a súa tesis doctoral cos doutores Charles Tresel, da Universidade de Nice, do Centro de Investigación de IBM en Nova York, e Fernando Costal, profesor de UCC de Santiago, sobre sistemas dinámicos discretos. Foi tamén decana desta mesma facultade, foi tamén vicerrectora, é membro do Consello de Goberno de Científico do Instituto de Matemáticas do ESC, é membro tamén, xa mencionei antes, de a comisión entre a Real Sociedade Matemática Española e a RAE sobre a utilización de linguaxe científico. Fixo máis de 30 publicacións científicas en revistas internacionais. Benvido ao Ateneo de Vitoria, e tes a palabra. Boas tardes, bueno, é para min un placer estar aquí novamente nos Luz do Ateneo, ainda que sexa pois de modo virtual. Gustaríame máis estar no sitio habitual de sempre, pero non pode ser. Bueno, agradezco ao Ateneo a invitación e sobre todo pois a Antón Porteiro pola súa invitación e a súa amizade. Bueno, hoxe veño aquí pois a falarvos deso, xa o dixo Antón, de matemáticas, linguas e se queda algún tempo de outros asuntos. Como ben dixo Antón, pois as matemáticas e a lingua son fundamentais para unha sociedade. As matemáticas, un momentiño que vou a compartir, e así xa... Sí. As matemáticas constitúen a linguaxe de toda a ciencia e a tecnoloxía e, ademais, coa lingua non só nos comunicamos, senón que a lingua é un elemento pois que cultural e un aceno da identidade dunha comunidade. Para os matemáticos tamén é fundamental, é moi importante precisamente as linguaxes, porque nós temos un linguaxe... perdón. Temos, as matemáticas teñen unha linguaxe propia, pero tantas linguas como as da xente que a usan. Sempre a traigo comigo esta imaxe, porque foi unha das primeiras campañas que fixemos na Facultade de Matemáticas na Comisión de Normalización Lingüística, pois para o uso, potenciar o uso do galego na nosa comunidade. Xa fai alá moitos anos cando eu era decana, pero gústame moito e sempre a levo comigo. E esas linguas que usan a xente, pois son máis de 6.000 que se distribúen por todo o mundo e proceden de distintas orixes. É un feito
que moitos destes idiomas no mundo están a desaparecer a un ritmo alarmante. Decía en 2010 a UNESCO que estimaba que se non se poñía remedio en aquel momento a mitad dos máis de 6.000 linguas faladas en ese momento desaparecerían a finales deste século. Para darnos unha idea de cal é o problema, pois debemos saber que o 96% das linguas son faladas por tan só un 4% da poboación. Con tan poucos falantes, non é de extrañar que desas 3.000 linguas que están en perigo de extinción, preto de 600 estén en grave peligro. O número maior de linguas, como vedes aí, concéntrase en Asia, seguidas de África e América, pero é en América Latina onde hai máis linguas en perigo de extinción ou xa desaparecidas, con un 60% que nos contaba precisamente en este informe a UNESCO. Na páxina web da UNESCO, no Atlas de Linguas, podemos obter a información do estado das distintas linguas que están en perigo de extinción no mundo, pois hai algunhas que están millor que outras e se poden ver en esa páxina web. Decía Castelao que unha lingua é máis que unha obra de arte, é unha matriz inesgotable de obras de arte. E é que as linguas non son somente ferramentas de comunicación, son tamén esos vehículos de sistemas de valores, de expresións culturais e ademais é un componente esencial do patrimonio vivo da humanidade. E cando unha lingua morre, leva consigo toda unha cultura. Por exemplo, coa desaparición de linguas non escritas e indocumentadas como poden ser as linguas indígenas, a humanidade perde non só esa riqueza cultural que está a través non da lingua, sino un importantísimo coñecemento ancestral que está incorporado en esa lingua porque non hai nada escrito en ese tipo de linguas. Pero claro, en un mundo tan globalizado, é cada vez a maior a competencia entre distintos idiomas. Pensemos, por exemplo, en situacións nas que falar unha lingua é clave para acceder a algún posto de traballo, acceder á educación ou a distintas oportunidades. Chégase a situación nas que os pais deciden non ensinar aos seus fillos a súa lingua materna porque o perciben como un obstáculo potencial para o seu éxito na vida. Entón, neses casos, esa lingua vese desplazada por outra social, política e económicamente dominante. Para manter ou revitalizar as linguas en perigo de extinción e transmitilas ás xeracións máis novas, sería necesario realizar estrategias lingüísticas ben planeadas e ben implementadas. E para iso, para facer esas estrategias, é necesario coñecer como é a dinámica da lingua. Isto permite comprender os mecanismos que poden regular a evolución do tamaño das comunidades científicas e, por tanto, ter un coñecemento importante no deseño dese tipo de actividades ou políticas lingüísticas adecuadas. Esta circunstancia o que está a xerar é un aumento de investigacións das dinámicas sociais e, en particular, da análisis da evolución do mapa de linguas do mundo. As matemáticas, creo que agora xa está bastante estendido, que as matemáticas son unha poderosa ferramenta que axuda a comprender moitos fenómenos que nos rodean, pero a pregunta sería: poden incidir na comprensión dos mecanismos que están detrás do uso e transmisión dunha lingua? Poden axudar a desenvolver estrategias para potenciar e mellorar o uso da lingua? E, en concreto, esas dúas preguntas se reducen ou se resumen en: é posible sintetizar con fórmulas matemáticas a evolución lingüística dun territorio? Se iso é así, se iso se pode sintetizar, pois está claro que nos podemos ter as dúas outras preguntas a resposta afirmativa de elas. Pois gustaríame
mostrarvos algún traballo matemático que se realiza para tentar comprender un pouco pois a evolución do uso da lingua. Algúnas deles son traballos nos que colaborei eu con algún investigador máis desta universidade. Hai moitos estudios que usan modelos matemáticos que se centran na dinámica da linguaxe, non da lingua total, como totalidade, non, sino solamente da linguaxe. En concreto, pois, traballan na transmisión e evolución da sintaxis, da gramática ou outras propiedades estruturais dunha linguaxe en sí mesma. Pero o que eu quero mostrarvos hoxe é, a través de modelos matemáticos, que se pode analizar a evolución do uso dunha lingua e, ademais, coñecer a dinámica dos falantes de cada un dos idiomas pois nunha comunidade pois onde multilingüe, non? Onde hai máis de unha lingua. Entón, se trata de que temos que ter, para facer un modelo, temos que ter unhas hipótesis, digamos, ben obxectivas, non? Para que obxectivables que nós podamos poñer en unha, digamos, en un modelo matemático. E este primeiro modelo matemático que se fixo fai anos, se fixo un modelo e ora foi evolucionando, non, co tempo. Pois para este modelo se ten en conta que o número de falantes dunha lingua aumenta cando aumentan as persoas que a falan. Iso parece que é unha cuestión, non, que é normal e que é unha hipótesis ben realizable, non? Pero tamén aumenta coa percepción das vantaxes sociais e económicas do uso desa lingua. E isto é o que se chama pois, o prestixio da lingua ou ben o estatus desa lingua. Bueno, en este sencillo modelo, con estas dúas hipótesis solamente, partimos dunha comunidade con dúas linguas, unha lingua X e unha lingua Y, dúas linguas que compiten polos falantes. E se supón que todos os falantes son monolingües, a población está pois, altamente conectada, sin estrutura espacial ou social, é dicir, que hai moita relación entre toda a población. Supónse, ademais, que o tamaño da poboación permanece constante, non? Bueno, pois a probabilidade de que un individuo que fala a lingua X se converta en un falante da lingua Y vai depender de o número de falantes da lingua Y. Canto maior sea ese número de falantes da lingua Y, máis atraerá aos outros que falen a súa lingua, e tamén vai a depender do estatus da lingua Y. Como decía, canto máis estatus, a probabilidade de que un falante de X se transforme en falante de Y pois vai a aumentar. E, ademais, ese estatus desa lingua xa están cuantificados en algunhas, non en todas, pero en algunhas linguas sí que están cuantificadas. Bueno, o mesmo ocurriría cos falantes da lingua X, non? Que poden traspasarse, ou da lingua Y, perdón, que poden vir de falantes de X ou falantes de X de Y que deciden deixar de falar esa outra lingua. Con estas premisas, pois temos unha ecuación diferencial, que é esta que acabo de poñer de aí, que o primeiro sumando o único que indica serían os falantes de X roubados a Y, non? Os falantes X rouba aos falantes de Y e este primeiro sumando significaría isto. E este outro, pois serían os falantes de X que deciden abandonar a fala de X para trasladarse a outra lingua Y. A transición como se fai en unha transición a outra? Pois fixadvos, simplemente serían pois ter en conta o estatus da lingua, ter en conta o número de falantes dunha das linguas e da outra elevada a un parámetro A que sería como un parámetro A que pondera a fracción de falantes dun grupo, é dicir, que aí estarían como canto máis falantes hai, pois máis atraería os outros falantes a vir hacia esa lingua. E estes serían pois cada uno destes trasvases, non? Ese parámetro A que hai aí, que sería a importancia, a ponderación da importancia da fracción de falantes dun grupo, pois se demostrou que é constante, casi constante, é aproximadamente igual para todas as linguas. O sea, non importa a lingua que sexa, pero sí que máis ou menos prácticamente igual.
Bueno, pois en este modelo que vos acabo así de poñer, con esa fórmula matemática, nós estudiamos e vemos que é un modelo que impepinablemente produce a extinción de unha das linguas. Unha delas vai a extinguirse. Vale? Este é un modelo que foi proposto no ano 2003 por dous investigadores e que deron lugar a un artículo publicado en Nature, que ademais foi un artículo que revolucionou moito o panorama, non, de estudios sociais. E neste marco os idiomas son considerados como entidades que compiten entre sí e con este modelo axustaron a evolución histórica do número de falante de 42 rexións do planeta que tiñan dous idiomas. Bueno, vemos na figura, por exemplo, esta sería a descripción da evolución do idioma do galés frente ao inglés nunha rexión de Gales. Este é o quechua fronte ao castelán nunha rexión de Perú, e nestas dúas sería o gaélico fronte ao inglés nunha rexión de Escocia. Podedes ver, tal como se predecía no modelo teórico, no estudio dese modelo teórico, que hai un claro problema de extinción das tres linguas. Aquí vemos que vai disminuindo, pero bueno, vai a cero, e cando vai a cero, quere decir que o idioma, que os números de falantes vai a desaparecer, é dicir, vai a extinguirse o idioma. Pero sí que é importante destacar que en isto o parámetro ese parámetro do estatus da lingua é moi relevante lingüísticamente porque podería servir para medir antes de que se produzca a ir testando sempre, non? Ir testando nos distintos momentos a ameaza de extinción dun idioma determinado. E que teríamos que facer? Pois se vemos que unha lingua ten un estatus S moi baixo, pois deberíamos frenar ese declive implementando estrategias para aumentar a esa S. E esa S decíamos que era, fixadevos, digamos, o estatus, é dicir, a sensación de que falar esa lingua ten algún beneficio, non, para quen a fala. Bueno, isto sería en este modelo, pero poderíamos pensar que este non é un modelo realista, un modelo, fixados, é un modelo no que hai solamente dúas linguas e non hai individuos bilingües, non? Estamos falando de unha rexión onde solamente hai esas linguas e non hai outro tipo de bilingüismo. Neste modelo só se consideran competicións entre idiomas moi diferentes, como pode ser eso, o quechua do castelán, non? Coexisten esos dous grupos monoslingües e non hai individuos bilingües. Desta maneira, un falante pois terá como primeira lingua unha delas, e isto que a priori eso parece extraño, é posible, como demostra o feito de que en algunhas rexións de Perú, de falantes quechua española, hai nenos que non se poden comunicar cos seus avós. En este momento, por exemplo, eu estuve seguindo pois algunhas noticias de quechua, están tomando cartas no asunto porque chega a ser peligroso, está desaparecendo o quechua. Sin embargo, bueno, pois agora parece que se están facendo algunhas accións importantes pois para potenciar, non, a continuidade ou a fala desa lingua. Claro, como son dous idiomas tan distintos, o falante non pode facer seus os dous idiomas. Un neno, pois, se non lles falas, se xa aprende unha lingua, xa non se pasa a outra. E entón termina priorizando unha delas e, polo tanto, hai un roubo de falantes entre unhas linguas e outras. Con todo, por exemplo, en linguas semellantes, como pode ser na nosa comunidade, o galego e o castelán, pois é perfectamente posible a conversación entre falantes monolingües, perfectamente, e ademais a similitud da súa gramática e de vocabulario facilitaría o aprendizaxe dunhas linguas cando xa se coñece a outra, non? E, por tanto, parece posible que a aparición e a supervivencia dun grupo bilingüe, unha sociedade con dúas linguas, pois pode depender da similitud de ambos idiomas, non? Dos dous idiomas en competencia. Pero canto
como de próximas son dúas linguas? Bueno, pois temos claro que o chinés e o galego pois están bastante máis distantes que o galego e o castelán, ou que o euskera e o castelán pois están tamén máis distantes co galego e castelán. Entón, o que temos que facer é definir pois un coeficiente de semellanza K. Defínese un coeficiente de semellanza K que mide esa diferencia entre linguas. Vale. En este novo modelo, entón, hai que facer outro modelo, non? Pensando que hai un modelo, hai tres grupos de falantes, os falantes da lingua X, os falantes da lingua Y, e agora aparece os bilingües. Deste modo, a variación de falantes de X pois serían os que veñen de Y, os que se van marchan falantes de X a Y, pero tamén agora teremos que ver a interrelación que hai entre os bilingües, é dicir, un falante X pode marcharse ou ben facerse falante da lingua Y ou ser bilingüe, e os falantes de X poden vir de bilingües renegados ou falantes de Y renegados. Entón, hai outro tipo de interacción. E en ese tipo de interacción tamén teremos eso, que poñer, digamos, esa dependencia de similitud entre as dúas linguas. O resultado, pois vedes que é unha ecuación diferencial parecida a outra, non? E onde aparecen xa os mesmos parámetros que na outra, pero aquí aparece esa nova constante K que mediría a constante a semellanza das linguas. Bueno, este modelo pois axustouse aos datos dos falantes de Galicia, falantes entre 1875 e 1975, xustouse ben, e isto se fixo un traballo pois de Mira Paredes no que analizaron este modelo. Vemos aquí pois como se evolucionaría, primeiro pois o idioma galego era moi alto e a medida que o bilingüismo e o castelán aumentan, pois estos iban disminuir, vale? Bueno, pois isto foi, digamos, isto anterior, axustar ese modelo aos datos que xa había, pero se había xa datos, a min o modelo non me sirve para moito, non? Cando é importante este modelo? Pois o importante deste modelo é para facer unha predición sobre a evolución de falantes destes tres grupos. Pois queremos saber cal será a evolución, se mantemos as mesmas condiciones. Si eso sabemos, como é esa evolución e se mantemos esas mesmas condiciones, poderíamos tomar decisións sobre as accións que me interesan aplicar e poñer en marcha pois para que a evolución da lingua sexa a desexada. Ademais, se estas accións que nós podemos implementar puderan escribirse en términos matemáticos, o que poderíamos saber a priori sería cal sería o seu efecto cara ao futuro, porque isto nos permitiría facer simulacións con esta ecuación e implementación, digamos, destas accións en ese modelo, introducir en ese modelo estas accións, e sería como un laboratorio de probas, non? Eu quero implementar isto, poño na ecuación e vexo hacia onde evolucionaría, con lo cual, bueno, pois isto facilitaría moito o estudio. Ademais, sobre as predicións do modelo que temos, pois vimos que a súa análisis nos permite determinar cando dúas linguas van a coexistir no futuro, ou se unha delas se fará forte, e ademais, se fai demasiado forte, extingue a outra, e ademais a dinámica determina se o bilingüismo individual pode ser un trazo estable. Isto dependerá do estatus das linguas, da semellanza entre elas e, evidentemente, da relación entre elas. Bueno, poño aquí un gráfico que non intento non explicar, pero sí para que nós puxemos o que é o estatus da lingua e a similitude desa lingua e podemos asegurar en estas rexións verdes que a coexistencia aí podería ser posible para esos parámetros que están en esa rexión.
Que dependerá? O sea, a coexistente sería que existirían os dous idiomas e, ademais, pois esa bilingüismo tamén estaría presente, non? O grado en que un idioma ou outro prevalece sí que vai a depender das condicións da distribución inicial, non, de falantes desa lingua. Por exemplo, aquí temos que este punto de aquí sería o galego, que ten unha K de 0,8 con respecto ao castelán, que é normal, son linguas moi semellantes, e ten un estatus do 0,26. Isto xa estaba calculado fai anos, non sei agora como seguiría, pero fai anos estaba así. Con isto, pois vemos que efectivamente coexistirían o castelán, o galego, o bilingüismo, pero o número de falantes en galego pois, se estaría perdendo, decía, sería o número sería moi pouco, o número de falantes sería baixo, vale? Bueno, o que sorprende desto é que a moita xente é que sexa posible cuantificar a distancia entre linguas, non? Como podemos determinar cal é ese coeficiente de semellanza, é dicir, esa distancia, non? Bueno, pois hai moitos métodos matemáticos que se poden utilizar para esta cuantificación e isto, pois, evidentemente, nos axuda moito as ferramentas estadísticas, non? Para calcular esos parámetros. Por exemplo, como poderíamos facer, non? Sería así en términos culinarios, non? Bueno, pois primeiro teríamos que ver que plato queremos facer, é dicir, que queremos analizar? Teríamos que decidir, pois queremos analizar a distancia entre linguas, queremos analizar ou cuantificar a variación lingüística dunha zona, queremos ver a evolución dun linguaxe, bueno, eso é o que hai que decidir, non? Unha vez que temos a pregunta, ese plato, temos que crear a receita. E esa receita, o que temos que facer é definir os conceptos que van a intervir, é dicir, cando eu vou a considerar que dúas linguas a variación lingüística dunha zona é considerable, non? Entón, teño que identificar aqueles ou determinar aqueles indicadores que a estudiar, que poden ser pois, as variables fonéticas, as morfolóxicas, as léxicas, e para iso, evidentemente, o máis importante é ter lingüistas que nos digan cales son os indicadores que nós temos que estudiar, non? Eso é fundamental. Primeiro hai que definir cando digo que dúas linguas son distantes, non? Pois hai que definir o que tal. E para iso, bueno, pois os lingüistas teñen que estar aí, os filólogos. O seguinte paso, pois o seguinte paso sería buscar os ingredientes. E os ingredientes, en este caso, serían os datos lingüísticos que temos que utilizar pois, para levar a cabo esa receta, buscar datos lingüísticos. E despois pois, sería o cociñado, traducir a linguaxe matemático a receita e conseguir pois, que un modelo que nos permita pois, extraer a información do que nós queríamos, da pregunta inicial que nós queríamos. Non? Bien. Por exemplo, investigadores da Universidade de Santiago fixeron un análisis cuantitativa dos datos lingüísticos e estudiaron aproximadamente unhas 600 variables fonéticas, morfolóxicas e léxicas para medir cuantitativamente cal é a distancia lingüística entre distintas variedades dialectales do galego e o que se entende por o galego estándar e deron lugar pois, a estas serían as rexións e as distintas similitudes lingüísticas con respecto a esa variable. Aquí está dada en porcentaxes de similitude, non? Pois é unha forma de medir pois lingüísticamente, digamos, aquí serían variedades dialectales, non dúas linguas, pero o mesmo sería con dúas linguas. Como podemos extraer os ingredientes? Pois os ingredientes, como decía antes, son os datos lingüísticos que se usan ou que se usaron en algún momento e que proveñen de textos, de todo tipo de textos escritos, de música, de cancións, de teatro, periódicos, pois de todo tipo.
Por exemplo, a RAE posúe un banco de datos onde se recollen datos de moi distinta procedencia. Os corpus se lle chaman, isto é un conxunto de textos que son textos de todos os estilos. Hai novelas, hai obras de teatro, hai guións de cine, hai noticias de prensa, ensaios, transcricións tamén de, por exemplo, de noticieros radiofónicos ou televisivos, hai transcricións de conversacións, bueno, libros de texto, bueno, aí aparecen todo, hai un millón de datos aí postos en estos corpus. Entón, estos son empregados para coñecer o significado e as características das palabras, das expresións e construcións a partir dos usos que se foron rexistrando, non? E sirven para obter as características globais que presenta unha lingua nun momento determinado da súa historia. Por exemplo, tamén son utilizados para ver se unha palabra se introduce ou non se introduce no dicionario. É dicir, unha palabra de uso común teñen uns parámetros, eles saben para que se aparece frecuentemente nos corpus, sí que van a introducilo no dicionario da lingua española. Entón, isto se pode consultar na RAE. Este, por exemplo, é a imaxe do ficheiro xeral, onde hai máis de 10 millóns de papeletas léxicas e lexicográficas que están ordenadas alfabéticamente e que actualmente están xa digitalizadas, e isto permite saber como foi evolucionando, por exemplo, unha palabra ata chegar á forma habitual. Estas bases de datos está claro que todo o que aparece aí, fixados, hai dicionarios históricos, etcétera, etcétera. Estos son unha base de datos importantísimas para estudiar o comportamento da evolución de linguas. Por exemplo, dentro a lingua castelán, como calquera outra, está en constante evolución. E unha pequena mostra é que as distintas modificacións e inclusións en ese dicionario que é de uso común, non? En ese dicionario de termos que se van facendo modificacións do dicionario, non? Por exemplo, no último modificación do dicionario, que eu creo que foi xa en 2021, creo que non, foi a finales de 2020, foi o ano pasado. Con respecto á terminoloxía matemática, se actualizaron 259 modificacións, se fixeron solamente de términos matemáticos. Destacar que en esa última modificación, en xeral, había 2.557 novidades e máis dun 10% desas novidades estaban relacionadas con termos matemáticos. Isto non é así porque se vira, en ese momento, é así porque foi a culminación dun ambicioso traballo que se puxo en marcha en febreiro de 2016 con unha firma dun convenio entre a Real Academia Española e a Real Sociedade Matemática Española para a revisión da terminoloxía matemática no dicionario da lingua española. En esta hai unha comisión na RESME, como decía Antón, que presido, e que podemos ver aí os membros en esa fotografía que foi tomada en unha xornada de traballo na Academia con membros da Comisión de Vocabulario Científico e Técnico da RAE e tamén do Instituto de Lexicografía da RAE. Esta comisión revisamos todos os términos matemáticos do dicionario que nos proporcionaron desde a RAE, que eran alrededor de 1.500. E en agosto de 2018 fixemos unha proposta de modificación de 261 termos, pero estes, desde 2018, seguiron todos os cauces necesarios para a modificación para a incorporación, digamos, de enmendas.
pois os casos necesarios tanto na Real Academia Española como na SALE, que é a Asociación de Academias da Lengua Española, porque ten que pasar tamén por esa asociación. E entonces, pois, desde ese momento pasaron as nosas propostas, pasaron pois por o Instituto de Lexicografía, por a Comisión de Vocabulario Técnico, por a Comisión Delegada do Pleno da RAE, por as distintas academias e tamén por esta SALE, e esas propostas iniciales pois foron incluídas desde o 2008, fixádevos no 2020, a finales de 2020, o sea que teñen un tempo importante pois para estudiar todas estas modificacións. Bueno, pero estes ingredientes que poden encontrarse, por exemplo, na RAE, cando se fala do castellano, pois esos ingredientes van cambiando, non? Hoxe en día, pois, hai datos a gran escala, hai redes sociales, aí está Google, está Internet, e as técnicas para o estudio de datos a grandes escalas son fundamentales tamén para ver como é a evolución de unha lingua. Mais cando esa evolución pode acelerarse precisamente debido ao uso de TIC, non? Se está acelerando esa evolución moito máis que antes, non? Cando non se utilizaban, pois non se tiñan estas ferramentas. Bueno, pois hai millóns de usuarios por idiomas, por exemplo, nos idiomas de internet que aparecían en 2019, vemos aí o número de falantes de usuarios en inglés, en chinés e en español, que son os 3 idiomas pois máis usados en internet, non? En internet, pois fixádevos a cantidad, a fonte inesgotable de datos que se poden sacar aí, non? Bueno, pois isto nos últimos anos, nos últimos anos o uso de Big Data para fines lingüísticos abriu pois novos camiños na lingüística do corpus, xa que ofrece pois novas oportunidades para a investigación de variedades da variación da linguaxe en xeral, non? A gran escala, ademais. Por exemplo, plataformas como Twitter proporcionan unha avalancha de datos textuais que poden empregarse para analizar a comunicación informal entre millóns de persoas. E esos datos, Twitter vende esos datos, non? Se tú eres un investigador que queres facer algo con Twitter, a ti venden esos datos. Bueno, pois sempre me sorprende cando cando podo, vou a algún congreso que realizamos entre matemáticos e lingüistas para estudiar, non, este tipo de evoluciones e estas dinámicas, non, entre ambos campos. Sempre como que me sorprende moito as investigacións que se fan, non? Porque, por exemplo, combinando análisis do conxunto de datos de Twitter e datos que están xeolocalizados, pois con datos censales obtenemos información lingüística combinada con localización, con indicadores socioeconómicos e con vínculos sociales, pero de moi grande índole, non? É unha cuestión tremenda. Por exemplo, contaba un colega que fixeran un traballo no que a través de 4.000 millóns de tweets xeolocalizados e os datos tamén de Google Books analizaron como evolucionan as variedades mundiales de inglés escrito, estudiando tanto as variacións espaciais como as temporais e tendo en conta para o estudio o uso estándar que proporcionan os libros. Os libros de books é un lenguaxe bastante ben, digamos, non sei como decir, ben escrito, non? Cando tú fas un libro, pois intentas escribir ben, pero tamén o que lles permite o uso de Twitter é ver esa forma máis coloquial de mensaxes que moitas veces ao final vai quedando, non? Na propia lingua, non? Esas abreviaciones. Bueno, tamén, por exemplo, como se observou que unha americanización significativa do inglés nos últimos 2 séculos, con tendencias moduladas por fitos históricos e culturais como son a Segunda Guerra Mundial e a caída do Muro de Berlín, onde se aumentou, hubo un gran cambio do inglés
de Inglaterra ao uso de inglés americano. Bueno, normal tamén, pero bueno, todas estas cousas son as que se estudian. Por exemplo, hai portales en internet que proporcionan, pois, por exemplo, os apelidos e a distribución xeográfica dos mesmos. E isto poden proporcionar información importante sobre tendencias de movimentos de poboación ao longo do tempo. Por exemplo, en esta página web teñen datos desde 1880. Entón, se poden ver as migracións e os movimentos de poboación de unhas rexións a outras simplemente mirando ou mellor os apelidos que aparecen. Onte mismo, por exemplo, aparecía unha noticia no xornal A Vanguardia, e era unha noticia porque se fichara unha licenciada en matemáticas pois para a revista, e entón decían que o que querían era atopar sinerxias que permitiran un mellor periodismo, non? Decían que tiñan, creo que eran 22 millóns de lectores ao mes, A Vanguardia, ao mes, e esos lectores xeneraban pois centenares de millóns de datos, pois o número de páxinas que leían, o tempo que estaban na web do periódico, a cidade onde estaban, e esos centenares de millóns de datos que necesitaban ordenar para poder comprender e tomar algunha decisión. E isto precisamente é o que facemos os matemáticos e os científicos de datos, que en moitos casos son tamén matemáticos, non? E isto fan os matemáticos e tratar de dar esos datos pois pode xerar unha información pois moi valiosa para tomar decisións. Por exemplo, poden detectarse se están recibindo máis lecturas pois das últimas semanas pois da comunidade en Galicia, non? E que ademais o tema que de interés pois é un determinado. Bueno, pois con esta información poden tomar decisión de escribir con máis profundidade por unha serie de noticias. Claro, isto hai que ter cuidado con el, non? Porque tanta información tamén nos pode levar a unha degeneración de todo o que non queremos, non? O sea, que aí hai unhas moitas cuestións, eu digo, falo así, non? En líneas xerais, pero aí hai moitas cuestións que habría que mirar con moita profundidade, non? Bueno, pero os humanos non somos os únicos que usamos un idioma. A tecnoloxía fixo que hoxe nos podamos comunicar con máquinas e non temos máis que chamar ao Sergas pois para facer unha cita telefónica que temos que comunicarnos con unha máquina, pero non solamente no Sergas, sino en moitas institucións pois xa estamos a orden do día, non? Moitas veces pois sustituindo aos humanos nos postos de traballo, que iso é outra. Bueno, pois os investigadores deseñan sistemas de inteligencia artificial que son capaces de aprender unha lingua pola súa propia conta. Pero a pregunta é, a máquina pode crear o seu propio idioma? Bueno, pois sí. Unha nova especie de robots está a desenvolver unha linguaxe propia para comunicarse a marxen das persoas e moitas veces a marxen de quen as crearon, non? Bueno, pois están a crearse mundos virtuales nos que o software é capaz de crear unha linguaxe. Unha das claves pois desta iniciativa que teñen as máquinas, non? Pois está no feito de que as máquinas dan ese paso pola mesma razón que os humanos pois empezaron a falar ou a facer xestos, por necesidade, non? Por exemplo, unha sección de investigación de Facebook desenvolveron unha inteligencia artificial para mellorar os chatbots de Facebook. É dicir, os chatbots son estes robots capaces de simular unha conversación con unha persoa e por iso están máis presentes, bueno, están presentes nas aplicacións de mensaxería, pero xa están presentes en casa, pois tipo Siri, tipo estas cousas. Bueno, pois o que fixeron? Pois para probala, o que fixeron foi deixar a dúas máquinas deste tipo, mantendo unha conversación libre entre elas. O resultado foi que, do máis inesperado, pois viron que crearon un idioma. Bueno, ao principio pensaban que non pensaron en crear un idioma, pensaban que era un erro, non? Que se había pasado algo que levaba ao erro
no lenguaxe que elas estaban utilizando. Pero puderon comprobar que non era un erro, que estaban comunicándose en unha linguaxe nova e ademais desenvolvida por eles. A linguaxe que crearon era, pois, ademais, moito máis eficiente, non, que o inglés, que era o que utilizaban, non, en ese momento. Que ocorreu? Pois que os investigadores non programaron unha recompensa para que a intelixencia artificial non se desviase das reglas de lenguaxe natural. E, por tanto, a súa rede neural, isto é, o conxunto este de rutinas, non, que optimiza o seu funcionamento, foi favorecendo abreviaturas e novas expresións que facían moito máis rápida e moito máis sinxela a súa tarefa de comunicarse entre sí. Bueno, lonxe de consideralo como un bo resultado, non, os investigadores o que fixeron foi decidiron apagar, non, esta intelixencia artificial, posto que unha lenguaxe que non entendamos podería chegar a ser, pois, perigosa, e se a intelixencia artificial decidira se decide comunicar na súa propia lenguaxe, perderíamos nós o control sobre ela e, por tanto, pois apagaron, non, esa tal. E con esta noticia, así un pouco tal, pois acabo a miña presentación. Moi ben, pois moitas grazas, Victoria, pola túa interesantísima e para moitos creo que novedosa conferencia sobre a visión desde o punto de vista de modelización matemática e dinámica de población das linguas. Mire, teño xa algunha pregunta que fai alguno dos asistentes da conferencia. A primeira faima Pancho Candela e pregunta: os parámetros de distancia e prestixio son dinámicos, se calculan cada certo tempo e os seus componentes? É o que pregunta ele. Vamos a ver, é certo que o que nós estuvemos utilizando son constantes, pero esas teñen que ser dinámicas, e de feito nós empezamos a estudiar, en algún caso si o fixemos, que esas constantes tamén dependeran, o sea, que esos parámetros tamén dependeran do tempo, porque creemos que evidentemente hai unha evolución do número non de falantes, pero ao mesmo tempo eso vai a pois a cambiar o estatus da lingua, o número de falantes, se aumenta moito, pois tamén esos parámetros teñen que cambiar. Entón, sí que hai traballos parcialmente vendo que esos parámetros son, o sea, que non son parámetros, sino que son evolucionan, digamos, co tempo. Moi ben. Mentras non veñen outras preguntas, eu teño dúas preguntas. Unha Vou relacionada... deixar de compartir pantallas, se vos parece, creo, non? Sí, mellor. Perdón, que non... Xa está, xa deixei eu de compartir. Ai, vale, gracias. Non, eu quería facer como no título da conferencia dixete linguaxe matemáticas e outros asuntos, unha vai dir de outros asuntos e outra vai de tal. A primeira sería falarches aí da situación do galego, non? Bueno, parece que vai perdendo falantes, pero, bueno, parece que non está en perigo, non? Sí. Quería saber, si sabes, si tes datos, cal é a situación, por exemplo, en España do euskera e do catalán, por exemplo. Pois mira, galego, e teño datos que tal como estaba a situación cando se calculou o estatus, este era un dos que desaparecían, O sea, e ademais vindo... Sí. Que o que pasa? Que está claro que en Euskadi, o sea, despois de un tempo que estaba verdadeiramente en perigo de extinción, o sea, estaba xa, vamos, usado por xente maior, fixeron unhas políticas moi activas, polo cual agora eu creo que habería que mirar outra vez cal é ese estatus. Vale. De feito, esta conferencia unha dar a Bilbao, precisamente, a unha biblioteca moi bonita que hai ali en Bilbao, unha conferencia parecida a esta. E era o que, non, que discutimos, o sea, falamos un pouco, e non discusión tal, pero sí que lles gustou, non, porque se aparecía o estatus, que non me recordo canto era, pero era moi baixo, a ver se o teño por aquí, creo que sí que o teño, e que, bueno, que indicaba, pois mira, eu euskera,
Claro, o euskera, a constante K de similitud co tal é moi baixa, que era un 0,22, e, bueno, e o status era de 0,4. O, sí, non había, ben, 0,4, pero eso facía que cos outros parámetros chegaba a desaparecer, sí. E a outra pregunta que quería facer, bueno, xa falamos alguna vez desto, sabemos que ahora os graduados en matemáticas pouco se dedican ao ensino, que están chegando a dar clase de matemáticas. Eu como profesor non o podo evitar, estou xubilado, pero tiña mentalidade de profesor. Están chegando a dar clase de matemáticas en secundaria e bacharelato, xente que non é titulada en matemáticas, ingenieros, economistas, físicos e tal. E non sei se é unha preocupación para os profesores. Xa vexo que hai aquí outro matemático tamén, a escoita, compañeiro mío, profesor. Non sei se é unha preocupación para a Facultade de Matemáticas, se hai alguna maneira de corrixir isto, facendo, bueno, xa se falou fai anos de facer un máster específico de matemáticas, que é un problema real que hai agora, non? Que non chegan matemáticos ás escolas aos institutos. Mira, isto xa o detectamos cando se puxo en marcha o máster de secundaria tal como está agora. Que pasa? Que o máster de secundaria hai unhas directrices nacionales, é dicir, nós pouco podemos ou non, desde as universidades pouco podemos hacer. Temos que seguir unhas directrices e non se pode facer moita cousa. No primeiro ano que eu estuve de decana, precisamente era o primeiro ano que se puxeron en marcha eso, e deixaran atrás a todos os estudiantes de matemáticas que querían facer ese máster, non? Conseguimos ao final que houbera un cupo para esos estudiantes e efectivamente hai un cupo de 50%, 10 alumnos que se poden non poñer tal. Que pasou? Que si é certo que perdeuse digamos, o interés do alumnado por ese máster. Por que? Porque hai moita, digamos, ahora mismo os matemáticos estamos en moitos sitios. Entonces, pois hai moita xente que xa ven á universidade, á facultade, pensando en outras, non, en outros, digamos, salidas profesionales, non, que non son a enseñanza de tal. De feito, na RESME eu era presidenta da comisión de profesional e fixéramos unha encuesta que agora se pode ver no libro blanco das matemáticas e unha das comunidades autónomas en que os egresados encuestados, hubo moitos encuestados, pero entre os que encuestamos era unha das comunidades que menos tiraba o de ir hacia un máster de secundaria. Donde os másteres de secundaria teñan todavía unha prevalencia? Pois en comunidades como Castilla-La Mancha, Extremadura, é dicir, onde non hai moita industrialización, por tanto, os alumnos, como pode ser as comunidades de Madrid e Cataluña, e en Galicia temos, como tamén hai pois esta parte de industria, non? De matemáticas para a industria, tamén hai moito interés en eso. Con respecto a facer ese máster, eu, cando estuve no vicerrectorado, quixen empezar e estaba xa, bueno, estaba xa a punto de salir, que nos autorizaban, digamos, desde a Xunta a facer un programa, un proxecto piloto para facer unha doble titulación, donde un alumno pudera facer o máster en secundaria e o máster en matemáticas, algún de matemáticas, porque os alumnos, bueno, pois é a forma de que un alumno teña ese máster que sempre é interesante para eles, e iso tamén é a forma de captar, digamos, profesores, non? Para secundaria. Tamén hai un problema importante con formación, digamos, en enseñanzas non universitarias, non? Hai en bachillerato, pero tamén hai en primaria, non? Que aí que eu creo que temos aí que arreglar moitas cousas, non? Porque pois hai, digamos, un problema de currículum, dos currículos que aparecen, non? Que hai, por falar de non universitaria, nas universitarias tamén temos os nosos problemas, non? Pero en estas, pois, hai currículos moi extensos, moi repetitivos. Despois hai algunhas prácticas docentes que están moi sesgadas
digamos, a técnicas moi rutinarias, de cálculos, de algoritmos moi tradicionales, e ao mellor había que poñer máis énfasis en razonamentos e resolución de problemas non asociados. E, bueno, creo que unha parte moi importante do profesorado, tanto non de institutos como de primaria, están moi preocupados por este tema e, bueno, agora están poñendo en marcha a reforma non de curricular por parte do Ministerio e esperemos que, bueno, que isto sirva pois para algo. Aí eu creo que hai que elexir uns contidos que sexan moi importantes, que se dedique o tempo necesario para que os alumnos pois comprendan, non? Comprendan conceptos, os conceptos importantes e además non sei, que sin unha comprensión dos conceptos non hai un auténtico aprendizaxe. Entonces eu creo que hai que ir por aí. E hai que saber matemáticas para ensinar ben as matemáticas. Eu creo que iso é importante e entonces, bueno, pois xabemos que o alumnado de primaria é o máis importante, que temos que os de primaria, os nenos, é o que donde aparecen non as donde hai que influir. Despois xa tamén nos outros, pero nos de primaria hai que influir. Creo que hai que ter unha boa formación aí. E repito que non, o sea, quero dicir que hai moito profesorado, moito, o sea, unha parte moi importante de profesorado moi involucrado en facer cambios, non? Pero, bueno, tamén os currículos están aí, é dicir, é como un problema que hai moitas patas en ese problema, non? Non hai unha sola, hai moitas. Non, é xusto a segunda pregunta que te ia facer, que a contestar a reforma dos programas de matemáticas, porque eu sempre comento con meus compañeros que os rapaces a veces fora da aula non recoñecen as matemáticas. A matemática é o que se fai na aula, e fora dese contexto, aquilo non é matemática. Entón, había que traer a realidade matemática, as matemáticas relacionadas coa vida normal, a vida real na aula. Non? Creo que nos falta eso. Eu creo que é iso, é dicir, hai que traballar nas matemáticas, está claro que as matemáticas son matemáticas, é dicir, non vamos a decir, non se pode pasar sin traballar, quero dicir, aínda que nos gustara a todos, a mente, como digo eu, a miña polo menos é vaga, non? De principio, entonces, cando traballas, eu sempre poño o exemplo de non sei, alguén que se quere preparar, facer deporte, non? Se queres facer un determinado deporte, non que che guste, sino que tens que traballar os músculos necesarios, non sei. E aquí o mismo, non? Hai que traballar moito unha serie de cousas e esa serie de cousas, pero hai que poñelas en contexto, non? É dicir, canto máis relación teñas con problemas, o sea, cando digo resolución de problemas, hombre, son resolución de problemas evidentemente relacionados con a vida diaria, non? E hai moitos, además, non? Entonces, moi ben, pois xa o tempo foi rápido, agradecer de novo a Vitoria por a súa conferencia, mostro que un obsequio que un día cando vaya para levarlo á facultade, para que teñas un recordo do teu paso por máis, é un tisquel, que unha figura celta. Bueno, pois grazas de novo, Vitoria, grazas a todos, hasta a próxima conferencia. Pois moitísimas gracias a vos.